Benvidas a un novo directo de Alea Vermella. Mergullades connosco no coñecemento científico? Hoxe imos falar dun tema de actualidade para o noso país. A reforma da Lei de Saúde de Galicia que se aprobou esta semana no Parlamento galego. Comezamos. E hoxe imos ter con nós a unha convidada moi especial, a Alba Lobeira. Hola, Alba. Hola, que tal? Hola, Alba, que tal? Que tal? Hola, boas. Moi boas. Pois, para quen non a coñece aínda, se que queda alguén, Alba é catedrática de Dereito na USC, é unha persoa que, ademais, que foi das primeiras en escribir sobre este tema cando empezou o primeiro confinamento, por iso que quixemos traelas hoxe. Vou vos ensinar así o artigo para que o vexades. Bueno, hola a toda a xente do chat, a toda a xente que nos está vendo, Bueno, que creo que hai exactamente unhas 15 persoas agora mesmo. Vale, creo que vou ter que ensinar despois, porque agora non me está recoñecendo. Cando algo pode fallar, falla. Nada, non te preocupes. De todas maneiras, iso, o que vos decía, Alba foi unha das primeiras persoas en tratar este tema, o tema de como afecta o coronavirus e as restriccións de dereitos que estamos sufrindo tamén por esta pandemia. Bueno, restriccións ou regulacións, non? Porque este era un dos temas que queríamos tratar. E do punto de vista tamén político todo isto, non? Entón, non sei se queres facer ti primeiro unha breve introducción, Alba, para poñernos un pouco ao día do estado da cuestión e despois empezamos coas preguntas. O estado da cuestión da vacinación en concreto, non do coronavirus en xeral e das restriccións, non? Non, por suposto. Vale, imos ver. Bueno, supoño que seguramente a xente que nos está escoitando viu nos últimos tempos que eu creo que hai distintas cousas que están pois saindo nos medios con unha certa reiteración. Por un lado, empezamos tendo algunhas noticias e algúns movimentos sobre se a vacinación debía ser obrigatoria ou se non debía serlo, e de feito, incluso un par de sentenzas de xulgados de Santiago pois saíron nos medios en relación con xente maior en residencias de maiores que foi obrigada a vacinarse polos suíces hai apenas un mes. Pero tamén vemos que hai xente que digamos que fai causa de non vacinarse, non? Entón, hai ese debate xurídico que ten unhas certas implicacións. Tamén temos outro debate en riba da mesa e é sobre si podemos incluso... Bueno, temos outro debate que é a lei galega tamén. Claro. A Lei de Saúde de Galicia, que foi recén modificada, saiu no DOGA esta mesma semana, e onde pretendidamente o que se dixo na prensa por parte da Xunta, que foi o Partido Popular, que foi quen enviou a Xunta o proxecto de lei ao Parlamento, era porque iba a ser, digamos, a primeira comunidade autónoma que obrigara a vacinarse. E entón, bueno, tamén temos eso en riba da mesa e en que medida eso é tal ou non é, que non é, outro dos asuntos que poderíamos ter en riba da mesa. Despois temos outro que xa ven de atrás, que non é de agora, nin siquiera é da vacina da COVID, e é se se pode restringir o acceso a servizos públicos a persoas que non teñan determinadas vacinas. E, en concreto, o ano pasado vímolo dentro do ámbito digamos, tamén no ámbito galego, porque a Xunta meteu na convocatoria de escolas infantís a obriga de ter todo o calendario vacinal infantil para poder entrar. E agora podería suceder o mesmo e, de feito, este tema que se está falando do pasaporte vacinal pois pode ser usado a eses efectos, é dicir, aos efectos de impedir que certas persoas ou que as persoas que non se vacinaran pois o mellor non accedan a determinados servizos públicos. Entón, bueno, eu creo que esos son unha variedade de temas que temos aí en riba na mesa. Seguramente hai moitas outras derivadas, porque unha parte deles
por exemplo, o debate sobre se a vacinación debe ser obrigatoria ou voluntaria, pois tamén toca os temas da autonomía dos doentes e de en que medida os doentes poden escoller ou negarse a recibir tratamentos e o que tende a suceder no noso ordenamento xurídico é que hai ese principio de voluntariedade, digamos, de autonomía dos doentes a hora de permitir que se administren tratamentos médicos de todo tipo e as vacinas entrarían niso, ¿no? Entón, bueno, temos distintas derivadas. Non sei se isto é suficiente así para esa pequena introducción inicial e ao mellor imos tocando cada un destes temas por separado, supoño. Sí, perfecto. Iria, creo que había un comentario por aí de a que cheira papá que decía... Que hai un ruidiño un pouco molesto. Que hai un ruidiño. Non sei Mira, se porque... Non sei, comentábasme que tiñas algún tipo de problema ti con micro da semana pasada, pode ser? A semana pasada, sí, pero creo que está solucionado. Xa está. Sí, creo que sí. Vale. É que sí que se escoita ás veces, como movimento. Sí. Non sei se ou este ou son eu, de que se move o micro, entón, por iso digo. Eu agora non tratarei de escoito. evitarlo se son eu. Vale. Sí. Non, digo que comenten de todas formas polo chat que se volve a escoitar ou calquera cousa. Vale, pois despois, se hai alguén que tamén teña algún tipo de pregunta maiores do resumo que fixo Alba agora, que o escriba, ímolo comentando. E nada, de todas formas, empezamos por algún destes temas que comentabas, Alba, se che parece. Pois esta foi unha modificación bastante criticada, como estabas dicindo ao principio, tanto política, pero tamén fora do Parlamento, digamos. Foi o Partido Popular o único grupo que votou a favor, a modificación saiu grazas a que teñen a maioría absoluta no Parlamento, pero tanto os grupos da oposición, tanto o Bloque e o PSDG, neste caso, votaron en contra, tamén como que decían que era unha lei moi restrictiva no aspecto penal, digamos. Había, no que se destacou na prensa, era que había excesivas sancións e, por outra parte, unha sorte de querer impoñer esa obrigatoriedade da vacina, non? O que comentabas ao principio. Entón, este foi un dos aspectos máis destacados que se puido ler na prensa, esa obrigatoriedade de vacinar as persoas. E a pregunta é se é exactamente así, se realmente a modificación da lei obriga a vacina, ou creo que comentabas a semana pasada nun fío que non sei, Iria, se podes buscar por aí e compartir pantalla. Sí, témolo aquí. Non sei cantos tweets son, pero estaba moi completo de Alba que falaba sobre estes aspectos da obrigatoriedade da vacina e que creo que en realidade como que xa viña incorporado, non, na lei. Imos ver, realmente eu creo que a lei no aspecto da vacinación obrigatoria ou non aporta nada con respecto á legislación que tiñamos sanitaria previa e que non era nin siquiera unha legislación galega, sino que a Lei Orgánica de Medidas Sanitarias Estatal, a Lei 3/1986, que a que ven amparando desde o principio, unha lei moi pequeniña, ten só 4 artigos, pero con un deses artigos é co que se veñen adoptando a maior parte das restriccións na maior parte das comunidades, ou en casi todas as comunidades autónomas desde o principio. É dicir, un pouco a polémica que se facía falta estado de alarma sí ou non para restringir, algunhas defendimos desde o principio nese artigo que mencionaba Iria, que non era necesario. De feito, antes do estado de alarma xa as comunidades autónomas adoptaran as medidas restrictivas de pechar escolas, de restringir movementos, de confinar algunhas poboacións e algunhas comarcas grandes, en base á Lei Orgánica de Medidas Sanitarias do ano 86. E un deses artigos da Lei de Medidas Sanitarias o que comenta, o que di exactamente, ou máis ou menos, é que as administracións sanitarias poderán impoñer tratamentos, hospitalizacións, tanto as persoas doentes como ao seu entorno inmediato ou algo así. Con só esas previsións, é co que se leva facendo desde sempre, non só nesta epidemia, pero senón tamén noutros casos,
a posibilidade de actuar de forma obligatoria sobre persoas ou grupos de persoas para, por exemplo, facer ingresos hospitalarios. Algún caso tivemos que vimos a doentes escapando dos hospitais despois de que os ingresaran a forza neste período. Eso fíxose a Lei Orgánica de Medidas Sanitarias. Entón, non é unha lei moi detallada no seu articulado, pero que foi suficiente para adotar estas medidas. Pois ben, a lei galega o que fai é coller basicamente esas cuestións e detallalas moito máis nun artigo, no artigo 38, que é un artigo que desmiuza moitas condutas, non? Entón, nos di, tratamentos, tal, vacinación, e fai un subapartado. Cada unha das cousas vai nas desenvolvendo. Aplicar cuarentenas, facer confinamentos territoriais, non sei quanto. Entón, vai desenvolvendo esas medidas, pero no fondo eran medidas que estaban e que ademais estaban nesa lei porque é o sitio onde tiñan que estar. É dicir, eu non sou unha especial forofa de que as cousas se teñan que xestionar centralizadamente, pero certo é que estas son medidas que afectan a dereitos fundamentais, afectan a integridade física das persoas e entón, para aplicalas necesitas unha norma con rango orgánico e as leis orgánicas solas pode aprobar o Estado. Entón, realmente, que fai a lei galega? Digamos, apoiándose en que existe esa lei orgánica, desenvolve algo as conductas, pero que non o podería facer se non existira a lei estatal e, ademais, xa se está facendo na lei estatal. E despois, establece non a obrigatoriedade, establece que en determinados supostos, de forma proporcional e con ratificación xudicial, se pode vacinar obrigatoriamente. E iso xa estaba sendo. É dicir, o caso que estábamos comentando agora desa señora maior na residencia de San Lázaro en Santiago, incapacitada porque tiña unha incapacidade intelectual, donde a filla se negaba a vacinación e o centro digamos, de onde está ingresada pide autorización ao xuiz, é exactamente esa problemática e fíxose antes da Lei de Saúde Pública de Galicia. Entón, realmente, eu creo que aí o Partido Popular e o presidente da Xunta, eu creo que fixo unha certa operación de propaganda para encubrir o que eu creo que sí que é o obxectivo da lei. E para min o obxectivo da lei, efectivamente, é o endurecimento das sancións. Un endurecimento das sancións problemático no sentido de que as condutas que se tipifican son demasiado indeterminadas e pode permitir que unha mesma conduta se sancione como leve, grave ou moi grave, o cal vai sancións que pasan dos 100 euros aos 6.000, 8.000 ou moitos máis euros, é dicir, que hai un rango aí moi grande, entón hai un tal grado de indeterminación que é certamente problemático e preocupante. E despois, eu creo que o segundo grande obxectivo da lei, aínda que se encubrira co tema da vacinación obrigatoria, desde o meu punto de vista, é trasladarlle o marrón das sancións aos concellos. Levamos vendo meses un peloteo entre a Xunta e os concellos sobre quen debía sancionar. É obvio que as competencias sanitarias son autonómicas, non son prioritariamente locais, as competencias sanitarias locais son moi residuais, basicamente casi incluso as ligadas a temas, por exemplo, de alimentos, é dicir, vixiancia de mercados e de temas dese tipo, pero ten moi poucas competencias sanitarias un concello. E a Xunta leva intentando que sexan os alcaldes que sancionen a través de simples ordes, das ordes de restriccións, e os alcaldes que vixían. Como eso levou a cabo Gacía do Estado emitira un dictame dicindo que non era competencia dos concellos sancionar e, en cambio, o Consello Consultivo de Galicia, digamos que é un órgano asesor da Xunta, dixo que sí que eran os concellos, pois para resolver ese dilema eu creo que o que fan é facer nunha norma con rango de lei, impoñer a obriga de sancionar o control das medidas sanitarias ligadas á pandemia aos concellos. E para min ese é o principal obxectivo desta lei, claramente, porque é o problema xurídico que teñen neste momento ante a resistencia dos alcaldes a mover eses expedientes sancionadores. Entón, non existe esa... Perdón. Perdón, vamos con un poquinho de retardo. Sigue. Quería decir que entón que non existe a obrigatoriedade a vacinación como unha novidade dentro da modificación, non?
E non se vai levar a xente que non queira, ou se unha persoa que di eu non me quero vacinar, non se vai ir expresamente ao seu domicilio ou se vai requerir a súa presenza. Pode suceder en determinados casos, pero a lei lle pon tal cantidad de cautelas porque falan do principio de voluntariedade, digamos, por principio deberíamos optar por esa cuestión, que é como funciona toda a vacinación. Ninguna vacinación neste momento en España, hai outros países que sí, en España a vacinación non é obligatoria. Entón, poñen ese principio, poñen que ten que ser unha medida proporcional, adecuada para conseguir o fin que se quere. É dicir, hai tal cantidad de cautelas e ao final acaban dicindo tes que ir a un xuiz a que che autorice. Co cal, eu creo que se vai utilizar esas medidas de vacinación que están na lei de forma puntual para casos concretos donde se vexa que o mellor esa situación de non vacinación xera un grave risco para a saúde pública, que digamos, aquí temos como dous intereses en conflitos, o que decíamos antes. En materia de tratamentos sanitarios hai unha primacía da autonomía da vontade do doente e o vemos desde cousas moi pequenas, pero creo que hai debates sociais que vimos neste tempo que nos fai ver eso clarísimamente. O tema do aborto nas menores, o debate que houbo é si unhas rapazas que naquel momento podían decidir outros tratamentos médicos non podían decidir xusto abortar dos 16 aos 18 anos, que naquel momento podían autodeterminarse nos outros, podían non recibir quimioterapia e decidilo, deixarse morrer con un cancro, imaginadevos, pero non podían decidir abortar. É dicir, que hai un principio de autonomía de vontade con carácter xeral ou incluso, agora que se está co tema da eutanasia, hasta deixarte, digamos, simplemente considerar que o sufrimento que tes por unha determinada doenza é de tal calibre e é tan, digamos, insufrible que queres poñer fin aos teus días. É dicir, que esa é a regla xeral que rexe en materia sanitaria en relación cos doentes. Entón, se esa regla xeral tamén é para a vacinación. Que pode haber excepción? Pois, efectivamente, que se tes un sitio onde hai un colectivo grande de xente, ponlle unha escola infantil, un centro de maiores ou tal, que se poda considerar conveniente que ese principio decaia para protexer a saúde pública sempre que non haxa outro medio suficiente para protexelo, que tamén temos que calibrar eso, porque o mellor non tes que vacinar obrigatoriamente e podes ter outras medidas menos agresivas. É dicir, que ao final a vacinación obrigatoria eu creo que vai ser residual, moi puntual. Claro, a respecto disto, falábamos outro día no contacto previo que tivemos, para preparar esta entrevista, realmente esta sensación así como de que a lei é fundamentalmente punitiva ou sancionadora, digamos, correspóndense realmente cun grande número de infraccións? Sí, que conste que non é infrecuente nas leis sanitarias porque, claro, abarca tamén moitas condutas moi diversas. Entón, é unha lei, por exemplo, que ten apartados de saúde pública e sanitarios e os diferencia, incluso no apartado sancionador. Entón, pois, vai desde controlar como se xestionan medicamentos, como funcionan as empresas privadas que prestan servizos sanitarios, é dicir, que hai un abano de condutas moi grandes e a verdade é que os riscos para un ben especialmente protegido como é a saúde, pois o mellor xustifica unha parte dese aparato sancionador e en parte xa estaba aí, ese aparato sancionador e tamén se miramos, pois eu estes días estuve mirando a lei do medicamento, por exemplo, e na lei do medicamento temos un catálogo enorme de sancións, de infraccións e de sancións. É dicir, que eso tampouco é tan infrecuente. Que me sorprende a mí máis? Non tanto o abano de infraccións, que ao final eu creo que é un afán simplemente de que se vexa, porque o mellor con un artigo tan simple como que tiña a Lei Orgánica de Medidas Sanitarias, de decir tratamentos e aquelas outras medidas que sexan necesarias para conseguir tal, acabas regulando o que son as infraccións e despois podes decir as sancións son estas para esas infraccións. Aquí que pasa? Que pois que hai unha infracción que é a da máscara, outra infracción que é a das terrazas, a infracción, é dicir, de todas aquelas restriccións que estamos vendo estes días, que cada unha está escrita, non? A infracción con pelos e señais, e a min o que me sorprende máis, é dicir, que tendo en conta o grado, digamos, como se debulla tal cantidade de infraccións, que en cambio é difícil diferenciar
porque simplemente se deixa, é dicir, que as infraccións normalmente se regulan en leves, graves e moi graves. E normalmente, pois, casi sempre as condutas son distintas. Queres sancionar de forma leve unhas condutas, de forma grave ou outras condutas distintas. Aquí realmente a diferenciación é as leves é aquelas que non provocan dano para a saúde pública. Pasan, anda sin máscara, por exemplo, pero sin provocar dano para a saúde pública. Andas por un monte, poñamos por caso, sin máscara e tal. As graves, cando non sexan moi graves. E as moi graves, cando ten a potencialidade de provocar un grave dano para a saúde pública, para outras persoas, Entón, claro, é unha forma de regular a gradación das sancións demasiado aberta e demasiado indeterminada, porque queda a criterio da administración ver en que casilla te poñemos. E o mellor, podíamos convir que pasear pola Plaza do Obradoiro estes últimos 15 días, cando Santiago estaba pechado e o Obradoiro estaba baleiro, sin máscara, non ocasionaba ningún tipo de risco a ninguén, porque cruzabas o Obradoiro soa a maior parte do día, pero pode haber alguén que diga, oye, estás no centro da cidade, isto é unha grave, e aí saltas varios miles de euros na sanción prevista. Entón, bueno, eu creo que non está moi fina a regulación, sobre todo da gradación. E eu creo que iso é preocupante porque iso se presta a condutas moi arbitrarias nos procedementos sancionadores. Pregunta Bea, neste sentido, non? Se ten tanta especificidade unha lei de saúde como cuestión das terrazas, se ten sentido, non? Este grado de especificidade, que parece un pouco a lei da COVID. Sí, bueno, que é a lei da... O sea, realmente está feita nesta época. É dicir, no futuro veremos que as medidas que se intentan perseguir son as propias para atacar esta pandemia. É posible que outras pandemias non as ataquemos cos mesmos medios, cos mesmos tipos de restriccións. E o mellor, cando vayamos ver, podemos decir, pero que nos faltaba, pois eu que sei. Pois que na próxima hai que usar tal medio e aquí non o temos previsto, vale? Entón, efectivamente, sí que é digamos, é un catálogo de infraccións e sancións moi ad hoc, moi para esta pandemia. Sí. A min unha das sancións, bueno, chamaronme a atención dúas cousas. Unha que creo que nunca se fixera antes, que é a prohibición do botellón, a prohibición do consumo de bebidas alcohólicas na rúa, e outra, creo que é a posibilidade, isto non sei se ten relación co que comentabas antes con ese peloteo que teñen entre a Xunta e os concellos sobre a posibilidade de deixar sen axudas a víctimas de violencia machista. Creo que ler algún tipo de comentario relacionado con que as sancións se aplica a unha persoa que sufriu a violencia machista e que está recibindo algún tipo de axuda neste caso, que lle podía ser eliminada esa axuda se infringe. Eso non pode ser. O sea, non. Vamos ver. Sí. No. Entendí eu mal, entendo a... Non, pois, quero dicir, non pode suceder, pero quero dicir que eu creo que sería unha cuestión claramente recurrible. Mira, as medidas sancionadoras teñen que ter que ver ca conduta, digamos que se infratora, e non poden non ter que ver con iso. Entonces, eu sempre uso un exemplo que ademais sigue en vigor. O Reglamento de Disciplina Universitaria para os estudantes, que é franquista, é do ano 54 e sigue en vigor, ten previstas infraccións por infraccións contra a moral, a religión, os principios do movimento, que non teñen nada que ver ca actividade universitaria. Entón, se aos meus estudantes, o reitor de Santiago, lle quixera abrir un expediente sancionador e, por exemplo, unha medida accesoria, que sería botalos da residencia, sanciónocho por facer non sei que e, ademais, como, digamos, medidas accesorias, botoche das residencias universitarias. Bueno, eso tería que ter que ver con algunha conduta
por exemplo, no ámbito das residencias universitarias, porque destrozou o material da residencia, pero non por outras cousas que pudera facer, porque insultou a un profesor, vale? Dicir que as medidas accesorias, as sancionadoras, que pode ser a prohibición para contratar cas administracións, a prohibición de obter axudas ou subvencións públicas, teñen que ter que ver ca conduta infractora. Entón, por exemplo, que podería suceder? Pois que a un restaurante que non vixía adecuadamente as restriccións sanitarias nas terrazas ou nos aforos, sí que lle impediran acceder a axudas públicas en relación, pois eso, con renovación das terrazas ou con adaptación do local a medidas COVID. Eso podería suceder, porque é algo relacionado, digamos, co obxecto da infracción. O outro non. Outro non podería suceder. E a primeira parte da pregunta que me decías é que non me acordo que foi, se me pasou. Non, simplemente decía que me chamara a atención tanto iso, estou buscando a noticia que facía cuestión o da violencia machista, o de deixar sen axudas as vítimas de violencia machista, e a outra que me chamou a atención tamén que se puña fin ou que se prohibía o botellón, o consumo en grupo de bebidas alcohólicas na praza, na vía pública. Aproveitando que o Pisuerga pasa por Valladolid, eu creo que eso ten bastante que ver, sobre todo, co que pasou na cidade de Santiago. Entón, na cidade de Santiago, e de feito tamén se usou un instrumento legal bastante discutible, ante o peche de moitos locais, dos locais de hostelería, aumentaron as festas nos pisos e os botellóns. E como non había unha regulación prevista para eso, non había unha norma que avalara as sancións niso, non hai unha lei antibotellón, nin a ordenanza municipal de seguridade cidadán prevía nada polo estilo, Santiago aprobou unha especie de instrucción bastante estrana donde decía que iba a aplicar no seu grado máximo, digamos, e as sancións previstas en materia de ruido. Entonces, realmente, que querían? O sea, segundo o alcalde de Santiago, querían sancionar que a xente se reunía e entón eso era un risco para a saúde porque esas festas acababan xenerando contaxios. Pero realmente, como sancionaban? Dicindo que as festas facían moito ruido e como temos ordenanza de ruidos, sancionamos iso. Entón, eu creo que eso tamén mosca polo rabo, non? Eso de tú olles unha cousa e acabas estirando o cicle, pero o procedimento sancionador e as sancións non se poden regular así. Entonces, dame a sensación de que é unha forma de darlle un pé aos concellos para atallar ese tipo de condutas que se presume que poden ter un efecto sanitario, pero que non, eu creo que tampouco exactamente este o sitio para facer. Claro. Non sei iríase... Perdón, ¿sí? É que mandeiche agora un enlace da noticia que vira. Sí, que teño enlace, o que pasa que está me dando problemas para compartir pantalla. Vale. Bueno, non, pois, Alba, dígoche, porque é unha noticia, neste caso, de praza pública, xa é do mes de decembro. E o titular di: a Xunta advirte que a reforma sanitaria que tramita o PP pode deixar sen axudas a vítimas de violencia machista. Entón, fala, bueno, aquí en titulares, fala que as infraccións sanitarias moi graves contemplan como sanción accesoria a prohibición de percibir calquera tipo de axudas e a Secretaría Xeral de Igualdade sinala as consecuencias que a aplicación práctica desta previsión pode ter para as vítimas de agresións machistas. Xa, o que pasa que eu creo que eso, é dicir, que seguramente o que sucedeu, e por eso Praza o mellor o destaca, agora os proxectos de lei teñen que levar unha memoria de impacto de xénero. Seguramente na memoria de impacto de xénero que acompañou a lei, a Secretaría de Igualdade advertiu que unha redacción así pois corría o risco de ser interpretada desa forma extensiva. Eu, de todos os xeitos, entendo, espero, que a ninguén se lle pase pola cabeza, pois eso, aproveitar que te sancionan con isto, é dicir, a medida accesoria ten que ver ca conduta infractora. E entón, a retirada de axudas teñen que ter algunha relación con esa conduta infractora, non pode ser calquera outra cousa, é dicir, non pode ser, pois o que vos decía,
collo un estudante universitario, sanciono por ir sin máscara e como medida accesoria lle quito a bolsa de estudos. É dicir, que non ten nada que ver con esa conduta infractora, vale? Entón, eu creo que esa interpretación, seguramente aí a Secretaría Xeral de Igualdade se quixo curar en saúde, pero a min me parecería xa tan forzada que, bueno, que espero que a ninguén se lle pase tal cousa pola cabeza. Claro, sí. Sería un delirio, está claro. Claro, outra cosa que se comentaba, ¿no?, era que si esta capacidade sancionadora que se atribuía nesta lei aos concellos podería vulnerar algún dereito fundamental. Bueno, vamos a ver, os concellos teñen potestade sancionadora, hai unha habilitación xeral, xenérica, na Lei de Bases de Réximen Local, no artigo 139, que permite que os concellos regulen infraccións e sancións en temas de interese local entendido en forma moi ampla. A redacción deste artigo é algo así como aquelas condutas que vulneren a convivencia local, o bo uso dos servizos locais, dos espazos municipais, tal, é dicir, é unha previsión moi ampla da que se poden colgar ordenanzas. Entón, en principio, non habería problema para que os concellos regularan as súas ordenanzas e, ademais, esta lei claramente nos di... Bueno, máis vale tarde que nunca. Ahora sí que sí. Pero a lei sí que xa di claramente cales das previsións do apartado de infraccións, cales lle corresponde sancionar aos concellos e cal a Xunta. É que fai como unha división de papeles en función das infraccións. Eu tiña por aquí tamén antes apuntado que houbo colectivos como a Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública e SOS Sanidade Pública que falaban de que esta reforma era innecesaria e redundante. Eu non sei exactamente a que se refiren co de redundante. Eu entendo que debe ser pola cuestión de que realmente polo menos o que se vendeu para o que iba a servir xa se podía facer. E a proba é que se estaba facendo. É dicir, que eses casos puntuais onde a non vacinación ocasiona riscos a outras persoas, pois xa se estaban abordando sin ningún tipo de problema. Entón, realmente eu creo que aí o elemento, desde o meu punto de vista, donde non é redundante, donde sí que facía falta porque había un problema xurídico que non se daban posto de acordo, na cuestión de intentar que os concellos sexan que asuman toda digamos, a maior parte, non todas, pero a maior parte das sancións no ámbito sanitario. Eu creo que neso non é redundante e claramente busca ese obxectivo de resolver ese problema que había hasta este momento de que non había un acordo sobre esa cuestión. Pero no que son os aspectos estritamente sanitarios, sí que estou de acordo ca Asociación en Defensa da Sanidade Pública. É certo que non era necesario para aplicar tratamentos, para facer confinamentos, para facer que haxa regulacións de aforos, entre outras cousas, porque o levábamos facendo pois aproximadamente na maior parte das comunidades autónomas desde o 6 de marzo do ano pasado. Antes do estado de alarma, en Galicia suspenderonse as clases. En Murcia confináronse a 500.000 personas en Cartaxena e arredores. Antes deso, se vos lembrades, o primeiro foco así importante, bueno, estuvo un hotel confinado en Tenerife no mes de febreiro do ano pasado, é dicir, que houve unha cuarentena xa no mes de febreiro autorizada tamén por un xuíz, ou o primeiro así grupo grande que fora en La Rioja, que foran a un enterro ao País Vasco, en, como se chama este sitio, Dios, en La Bastida, estuveron confinados pois aproximadamente a principios de marzo do ano pasado, ou Igualada tamén. É dicir, que xa houve medidas sanitarias e tomadas ao longo de todo este período con base a esa lei estatal que, vos digo, con un único artigo permite facer todas estas cousas que estamos dicindo. Foi unha lei precisamente aprobada, unha lei orgánica aprobada ca idea de que
como se iban a afectar dereitos fundamentais ao movimento, á integridade física, no caso de impoñer internamentos hospitalarios ou tratamentos hospitalarios forzosos ou tal, pois por eso ten o rango orgánico e é unha lei que está vixente desde o ano 86. Claro. Sí, sí. De feito, creo que a semana pasada, cando se aprobou a lei, comentáronlle en rolda de prensa a ministra de Sanidade que o que comentaba Iria antes sobre se podíamos estar ante unha limitación de dereitos fundamentais e coido que decía algo así como que no goberno central o que iban facer era recadar todos os informes xurídicos sobre a modificación para decidir se recorren o Tribunal Constitucional. É dicir, podería suceder isto? Que impacto sobre os dereitos fundamentais ten esta norma para que o leven ao Tribunal Constitucional? Bueno, eu creo que aí hai dúas interpretacións posibles. Se non se quere activar a conflictividade entre o Estado e Galicia por ese tema en concreto, polos dereitos fundamentais. Non che digo polo tema... Eu podería velo, por exemplo, no apartado sancionador. É dicir, que se poda recurrir, porque tamén está, digamos, está no artigo 25 da Constitución, que se poda recurrir pola falta de claridade entre as distintas graduacións das condutas. Eu por eso vería. Polos temas sanitarios, hai unha forma de interpretarlo no sentido de que se pode entender que esta lei está habilitada pola propia lei de medidas do ano 86. Entón, que no fondo non di nada novo, sino simplemente de forma máis detallada as condutas que aí xa están previstas. Si se quere ir por aí. Ahora, si se quere ir ao conflicto, pois tamén podes decir que efectivamente as restriccións de dereitos fundamentales e os temas de vacinación, por exemplo, poderíamos entender que o son dereitos, digamos, afectan a dereitos fundamentais e iso é competencia estatal porque é o obxecto de lei orgánica. Podería entenderse así tamén. Eu creo que aí hai un ámbito. A min o apartado, digamos, que me parece que é máis necesario que se pula e que, desde logo, merecería un recurso, para min é o apartado sancionador. Eu creo que aí sí que non se cumplen os requisitos que entendemos de un pouco de tipicidade, de determinación das conductas, das sancións que levan aparelladas. Aí eu creo que hai un artigo en concreto, non sei se Iria o pode buscar, hai un artigo que fala das sancións para o tema das máscaras, que di que serán como mínimo de 100 euros, e despois dice, pero poderá ser leve, e dice, e se o mellor en determinadas circunstancias poderá ser a superior, é dicir, que poderá ser unha sanción grave. Entón dices, pero vamos a ver, que 100 euros, outra sanción, ou a mellor incluso que sexa unha sanción grave. Así non pode ser. Claro. Claro. Un pouco a respecto deste tema, tamén faláramos outro día do tema de, seguindo co tema de dereitos, non? Si se cadra esta lei, esta reforma da lei, puido aproveitarse tamén para recoñecer determinados dereitos sanitarios e para legislar en base a iso. Sí, eso sempre se pode facer, é dicir, que eu creo que nos dereitos sociais, e os sanitarios son dereitos sociais, unha cousa que se bota de menos é que, digamos, dependen, ao final dependen do orzamento que lle queras dedicar ás cousas, vale? Entón, no fondo, non hai dereitos sin orzamento. Ahora, as leis poderían condicionar ese orzamento, é dicir, ou condicionar o que poden exixir os cidadáns. En certo modo, Galicia o fixo cunha forma que a min me parece discutible porque ao final acaba provocando a privatización da atención, pero na Lei de Garantías Sanitarias do ano 2013, se non me equivoco, establece un estándar de prestación en determinadas atencións nas listas da garda. Entón, dixe, estas doenzas teñen que ser atendidas neste prazo. Se non se atenden, o cidadán pode exixir que se traslade o seu expediente a un sitio con convenio e que lle fagan a operación de cancro, de corazón, do que sexa, digamos, dentro do plazo noutros ámbitos, non? Entón, bueno, podería terse feito isto, podería establecerse garantías mínimas de prestación en determinados ámbitos ligados a isto, podería facerse.
sí que se podería facer. Pero eu creo que non era a intención tampouco. Eu creo que a intención non é ampliar a carteira de servizos. Mira, por exemplo, incluso, unha cuestión que un pouco intentaba anunciar isto para facelo un pouco tal. Podería Galicia comprar partidas de vacinas a marxe das que ten a Unión Europea adxudicado ao Estado e que nos toca a porcentaxe X que nos toque das do Estado? Pode facer a súa propia carteira de pedidos e intentar acelerar o proceso de vacinación, ampliar o espectro de persoas vacinables ou así. Eu creo que eso non ten ningún problema. Sempre que sexan vacinas autorizadas pola Axencia Española de Medicamento ou pola Axencia Europea, é dicir, que sexan produtos que se poden comercializar dentro do Estado español ou distribuir dentro do Estado español, xa o fixo no pasado con outras vacinas. A lei española, a lei estatal, nos diga que o calendario de vacinación é único, o certo é que non é así, porque existe un calendario de vacinación por comunidade autónoma e aos nenos e as nenas se están administrando distintas vacinas en distintos momentos. Non é, hai unhas que sí que hai unha gama delas que son homoxéneas, pero, por exemplo, cada menenxite, sabemos ben, ou cada varicela, que houve comunidades autónomas que se adiantaron, outras que non se uniron, e entón hai determinadas vacinas que non se están dando exactamente igual para todas as comunidades autónomas. Entón, na medida en que eso está sucedendo e que a carteira de servizos sanitaria non é igual para todos, poñamos por caso, neste momento que se está discutindo o tema das persoas trans, desde hai moitos anos, en Andalucía, os tratamentos para o cambio se fan na sanidade pública e entran dentro da carteira de servizos. No resto das comunidades autónomas, pois non. Entonces, bueno, a carteira de servizos non é igual. Hai uns mínimos que sí que son iguais, que se fixan conxuntamente, para arriba ou para baixo. Rajoy quitou da carteira, por exemplo, a reproducción asistida para persoas que non tiñan problemas de saúde, que non eran estériles, lesbianas ou persoas soas ou tal, é dicir, simplemente financiaba eso, pero e outras veces amplía, non? A tan demandada saúde bucodental ou a saúde mental ampliada, etc. É dicir, todo iso podería ampliarse. E como iso, eu creo que non habería problema para que Galicia fixera as súas propias compras de vacinas a marxe do sistema, a marxe, digamos, do pool común no que está participando agora. Podería... Cal sería o motivo para non facelo, por exemplo, neste caso? Que? Digo, porque cal sería o motivo para non facelo, non? Porque isto é algo que escoitamos moitas veces nos medios, non? Que como dende o goberno da Xunta se queixan de que a vacinación non vai máis rápida porque non teñen stock de vacinas. Bueno, en parte, pode haber unha parte certa porque sí que estamos vendo que unha das cousas que nos descubre isto é que en Europa tiñamos o tema da vacinación nas farmacéuticas estaba totalmente abandonado e a capacidade industrial en materia de vacinas estaba bastante disminuída. Entón, aí pode haber unha certa verdade niso, non? Agora ben, porque tamén eu creo que hai unha dinámica que xa non é xurídica, sino que é política. Entonces, o de queixarse de que non tes suficientes vacinas tamén o facía Ayuso e resulta que as que tiña non as daba administrado. Entonces, estaba vacinando a 3 personas por día e queixábase de que non lle chegaban as vacinas e tiñas almacenadas. Entonces, bueno, eu creo que parte desa historia non é un problema, digamos, de imposibilidade técnica ou de imposibilidade xurídica, sino que é outro xogo distinto, no que xa non vou entrar, pero non ten que ver con iso. É que é moi doado decir que vas vacinar a toda a poboación galega en abril se tiveras todas as vacinas cando sabes que iso non vai suceder. Efectivamente. E un pouco fío disto tamén, ti serías partidaria da vacinación obligatoria? Non. Eu creo que non. Eu creo que, en principio, a regla, xa o decíamos, en toda a normativa sanitaria a regla é a de voluntariedade nos tratamentos médicos. E eu non vexo por que nisto haxa que alterala, sobre todo porque non hai tampouco unha resistencia significativa social
había, teóricamente, nas enquisas hai uns meses, en agosto, pois parecía que había casi pues, un 50% da poboación moi reticente, pero a medida que se empezaron a administrar as vacinas, o que hai é tortas por ter as vacinas e prácticas estranas para poder vacinarse antes de tempo, ¿no? E todos os colectivos demandan a súa esencialidade para poder ser atendidos antes, ¿no? Entonces, pois, hoxe escoitaba que os ópticos e optometristas din que por que non van eles como colectivo de prioritario e os reitores das universidades tamén, que porque non imos o persoal das universidades cos outros docentes. É dicir, que eu creo que neste momento non hai un problema de que vayamos a chegar a esa porcentaxe da poboación que acaba levando a esa inmunidade de rebaño, non? Eu creo que eso non vai suceder. Entón, sendo iso así, eu non vexo por que alterar o principio xeral de que os tratamentos sanitarios forman parte, digamos, da libre decisión das persoas e, desde logo, eu, desde o momento en que alguén se pode deixar morrer, non vexo moi normal que a ese alguén non poda decir se vacinarse ou non. É certo que ten outras implicacións. Ti te deixas morrer a ti mesmo e que a non vacinación podes afectar a terceiros. Ahora ben, eu creo que iso tamén se pode abordar de outras maneiras, que é unha cousa que curiosamente non está na lei galega, o que vos comentaba antes. Si hai un ano a asesoría xurídica da Xunta lle dixo a Feijóo que o de meter na convocatoria de plazas de escolas infantís ou a obriga de ter o calendario vacinal completo aos nenos e as nenas non era o sitio, porque non ten o rango legal preciso, a min pareceríame que a lei é donde debería estar iso. A posibilidade, decir, que houbera unha previsión que se podía utilizar ou non, pero ter a previsión que che permita decir, bueno, pois eu a partir de agora non deixo entrar nas escolas no ensino obrigatorio sin vacinarse da COVID, ou non deixo entrar, manterse nas residencias de maiores as persoas que se negan a vacinarse, ou non permito que nas polideportivos municipais, unha vez que este acabado o proceso de vacinación, pois faga deporte que non este vacinado. Vale, a min pareceríame que eso podería, pero é outra forma de abordalo totalmente distinta. Ahora, como regla xeral, impoñer a vacinación, non sou partidario. É que boa parte... Unha pregunta... Non, iba a decir que non, simplemente que boa parte das protestas que se produciron contra esta reforma, creo que foi en Santiago que houve unha manifestación negacionista, non sei a cantidade, non creo que fora... Ridícula. Eu pasei polo Obradoiro ese día esa hora e eran, non sei, 100 personas, 70 persoas. Nada. É que quizáis o que máis oposición houve contra esta reforma era o que falamos ao principio, era sobre esa obrigatoriedade que ao final nin é así. O sea, como comentabas, que nin hai esa obriga, nin se vai producir... Non hai ese problema. Creo que comentaba antes por aí, Bea, que as vacinas ao final o que é a mellor pedagogía a eficacia das vacinas. E que evidentemente nos sitúa no plano de que é ou vacina ou seguir en pandemia. Non hai unha alternativa á vacina para solucionar o problema. Entonces, non significa que teñas que obrigar a poboación, pero é que ou nos vacinamos ou seguimos en pandemia. Non queda outra. Sí, de todas formas, eu tamén polas cousas que les, eu creo que nos propios sanitarios, nos especialistas en saúde pública tampouco son especialmente favorables ao tema da obrigatoriedade das vacinas. No ámbito xurídico tampouco, incluso víamos que a semana pasada a Fiscalía do Supremo publicaba como unha especie de instruccións para darlle a todos os fiscais, digamos, pautas comuns cando lle chegan estas peticións de autorización xudicial, porque a Fiscalía ten que informar e tamén por donde iba era porque intentaran evitar a vacinación forzosa. É dicir, que a aplicación forzosa de tratamentos, en principio, digamos, sería como último recurso e se hai outros medios pues que serían mellor. Pero, en principio, esa é a regla que se sigue con todo, incluídos casos que coñecedes seguramente
digamos, de vello, que ahora estamos falando deste tema, pero, por exemplo, tuvemos as transfusións de sangue cos testemunhas de Xehová. De Xehová, sí. Sí, que desde sempre, de feito, hai un libro moi bo da Ayau Mayúan, que é La lei del menor, que ten tamén unha moi boa película que se chama El veredicto, pues, sí, que trata xusto ese conflito, ¿no? O conflito de un menor, un rapaz neno de 14, 16 anos, pois que se nega unha transfusión cunha leucemia e está baixo risco de morrer, non? Pero ese é o principio que rexe con eso, cas folgas de fame, é dicir que a non invasión na esfera persoal do individuo é a regla habitual. E eu creo que neste momento non hai un problema real social como para que ter que impoñer a obligatoriedade disso. Claro, de feito comentaba aquí Adrián... Perdón, Iria, sí. Esta. Sí. Non, é que iba a decir que comentaba o da información sesgada. E que iso é que é certo, non? Non sei como viches ti o tratamento mediático que se lle deu a esta reforma, Alba, porque sí que pode haber ese sesgo, digamos, de titulares clickbait, de decir, vai ser obrigatorio estar vacinado, entón pode xerar ese rexeitamento cando non é así. Sí, eu non sei, eu supoño que a forma de vender esta cuestión tuvo bastante que ver, eu creo que é unha estrategia buscada, pois para facer como que Galicia é a campeona e a que se sitúa na vanguarda en algunha cuestión, é dicir, eu creo que a estrategia de vender a lei neso, efectivamente o mellor activa eses grupos e o mellor tamén se busca eso, eu non descarto, digamos, que aparecer Feijóo como un adalid, digamos, moderado frente aos grupos negacionistas que están máis asociados ao mellor ao perfil Vox e tal, que non sexa tamén algo buscado. É dicir, vamos por diante, ademais fixadevos, tal, pero realmente a mí me parece que eso, que nese punto a lei realmente virtualidade ten pouca e realmente a mí me parece que basicamente o aspecto principal desde o meu punto de vista era que os concellos asumiran a competencia sancionadora neste ámbito de forma casi integral. O que iba a comentar eu antes é que precisamente na nova esta que vimos, no, da muller, bueno, sinto que non sei que está pasando, que non me está funcionando o compartir pantalla. Quería compartir a nova da señora que foi vacinada nunha residencia, non? Aí o que era importante, o sea, o que era crucial nesa noticia non era a vacinación obligatoria, era que esa señora estaba incapacitada. Entón, que era unha decisión que por definición non podía tomar por sí mesma, non? É dicir, que ese tipo de casos xa estaban previstos na lei anteriormente. Efectivamente, sí, é que realmente todo e pasan cada día. Eu lembro-me, hai un par de anos ou algo máis, o caso dunha rapaza que tiña unha rapaza de Noia que tiña unha enfermidade moi grave que estaba ingresada no clínico e que tiña algunha cuestión ca alimentación. E os pais, nese caso, me parece que sí que querían desconectala ou algo así, deixar de alimentala, porque tiña, digamos, non tiña ninguna perspectiva vital e tuvo que dar autorización ao xuíz. É dicir, que eso se produce con unha certa frecuencia, pero producese unha certa frecuencia en situacións moi límite e donde hai un choque de intereses, un choque probablemente o mellor entre médicos que queren seguir tratando a persoas e familiares que queren deixalos morrer, ou entre a directora da residencia que entende que ten que impoñer a vacinación para protexer aos outros tal, e unha familia pois que ten discrepancias como neste caso había, pero chegar a eses supostos de que teñas que ir a unha autorización xudicial, pois son casos tamén contados e que son favas contadas, non é frecuente. Volvemos despois outra vez como o de sobreactuar un pouco, non? Con este tipo de... Sí. Había, sobre o tema da vacinación obrigatoria que estábamos comentando ao principio, hai unha cousa que estivemos vendo estes días tamén, non sei onde saiu, creo que no telexornal falaban, sobre a posibilidade de haber un pasaporte de vacinación. Coido que estaba traballando niso a Unión Europea, non sei se a través da Comisión
Sí. ou como estaban desenvolvendo, non sei se tes esa información ou se viches como están traballando nisto. Digo que saiu na prensa, parece que a idea é basicamente para favorecer, digamos, sobre todo os desplazamentos de turismo, é dicir, para apoiar iso. Pero, bueno, os usos poden ser variados e é unha das cuestións polémicas, é dicir, Claro. cando se pode pedir, a quen se lle pode pedir, para que se lle pode pedir, en certo modo ten bastante que ver como vos comentaba antes, que a posibilidade de introducir na lei unha previsión no sentido de que o mellor determinados accesos a determinados servicios ou a determinados lugares ou a determinados países que neste caso pois teñas que acreditar ou ben que pasaches a enfermidade ou ben que estás vacinado ou ben que non podes ser vacinado porque te estás nun grupo que por algún motivo non pode ser vacinado, que tamén pode suceder porque che presenta riscos de outro tipo. Persoas inmunodeprimidas con algún tipo de autoinmune non poden acceder á vacina. Hai un debate grande no mundo xurídico, ético e tal sobre a procedencia desas cousas. E, entre outras cousas, pode ter outros efectos. E, claro, Europa actuou todo este tempo como digamos, olvidándose do resto do mundo. No tema das vacinas, no tema das patentes, das vacinas, e outra vez con isto, mellor. Entón, que efecto pode provocar? Efectivamente, o mellor os alemáns poden ir a Mallorca a pasar o verán, o seu pasaporte de vacinación, pero o certo é que eso que acaba provocando un peche de fronteiras exteriores. Porque, claro, se nos vacinamos e a idea é que mentres non este a xente inmunizada non entra ninguén, desde logo os primeiros que non entran son todos eses países onde as vacinacións nin están nin se lles esperan. É dicir, que iso tamén ten outros efectos a maiores. Entón, bueno, incluso na propia Unión Europea hai bastante discrepancia sobre se é pertinente, se non, se para que. Entón, bueno, é complicado. É que de existir ese pasaporte, ao final estás tamén obrigando a vacinación, non? Sí, para viaxar. Podes decir, en caso de viaxar. Esa é outra cuestión, podes tal, pero bueno, que ao final o mellor acaba provocando unha especie de efecto, digamos, que vai caendo en cadea, no sentido de que, bueno, xa que hai pasaporte, pois por que non pedilo para, non? É dicir, que unha vez que se desenvolve, ainda que a primeira finalidade fora a das viaxes, pode acabar tendo outras finalidades. É dicir, unha vez que se ten, pois, porque quen che di que non se utiliza pois no ámbito laboral? Xo contrato a xente que teña pasaporte e así lle dou seguridade aos meus clientes, poñamos por caso un restaurante. Entón, pode acabar tendo outras derivadas que son complexas. E que poden xerar desigualdade, entendo, non? Efectivamente, sí. Entón, bueno, é unha cousa que decir que non é tan claro que teña que ser así, que hai discusión ao respecto. Pregunta Bea se iso podería ir contra dereitos fundamentais. Depende para que se use. Depende para que se use. Claro. Pero, bueno, en todo caso, a liberdade de movimento é un dereito fundamental. Entón, se vas coller un avión e che dicen, non, se vostede non ten, ademais do pasaporte de nacionalidade o pasaporte tal, non podes viaxar, pois, bueno. Sí que había científicas galegas que precisan tal, pero eso xa se nos sale un pouco. Sí. Non tiña noticia tampouco, verdade? Sí, creo que sei. María José Alonso, que están desenvolvendo unha vacina, creo que con algún laboratorio en Cataluña, e unha das cousas que decía era precisamente eso, que era unha vacina máis sinxela e máis barata e que non precisaba frío. Pero, bueno, ainda está en experimentación con animais siquera. Sí, creo que ainda non chegara a fase 2, sí. Moi ben. Ben, pois non sei se hai algunha pregunta máis no chat. Se alguén quere preguntar algo máis. Claro, dito o goberno que o tema de que non se precise frío era para facilitar a aplicación en países no de África e Latinoamérica, por exemplo, que sería, dende logo, moi interesante, non?
porque o grande problema de Pfizer, por exemplo, era o tema da conservación a menos 80, que é algo que aquí está relativamente disponible, e que incluso se podía transportar en xeo seco, pero claro, que entendemos que en países con menos infraestructura e con maiores temperaturas tamén, pode haber un problema. A previsión de cando se vai vacinar a todos tamén hai que ter en conta. Claro, eso, como ainda non o sabemos, e parece que estamos un pouco tamén presos das grandes industrias farmacéuticas, aí vamos ter un problema tamén nese sentido. Sí. A min unha dúbida que me quedou sobre o que decías de se Galicia como comunidade autónoma ela mesma, o sea, a Xunta pode adquirir as vacinas a través de que procedimento legal sería? Non, é o mesmo procedimento, un contrato como compra xeringa. Un contrato, sen máis. Claro, a cuestión é, o que sí que, ao ser un medicamento, como todos os medicamentos, ten que ter as autorizacións pertinentes para comercializarse ou administrarse aquí. Claro, pero en principio, igual que compran os preparados para facer quimio ou as xeringas ou as outras vacinas, a da menenxite, poderían comprar iso. A cuestión é que haxa vacinas disponibles para mercar e que haxa unha vontade de mercala. É dicir, porque claro, eso implica que tes que decidir que unha parte extra do teu orzamento queres destinala a eso, porque queras acelerar e que ademais tes disponibles vacinas, digamos, que cumplan eses requisitos. Neste momento, por exemplo, a vacina china ou a rusa, pois non están autorizadas dentro de Europa, non? Entonces, en principio non poderías mercar esas, pero o mellor, imagínate que Pfizer ten, se lles pagas, digamos, por separado, que ten un extra, ou AstraZeneca que ten extra de vacinas que pode servir a X prezo. Pois poderías facelo, se queres acelerar a vacinación. Que eu a iso non lle vexo problemas xurídicos, simplemente é o mismo que sucedeu na pandemia. Ao principio que vimos que nun primeiro momento o goberno central pretendeu centralizar todas as compras, que foi un disparate absoluto. Que non estaba adestrado para facer iso porque leva o Ministerio de Sanidade moitos anos sin facer compras, non compra material sanitario porque non xestiona o sistema sanitario. E despois de probar e ver que era unha catástrofe, as comunidades autónomas empezaron a comprar, porque, digamos, como unha certa prohibición co estado de alarma de que as comunidades autónomas se abasteceran elas de máscaras, de respiradores, de tal. Cando o Estado decidiu desistir, empezaron a buscar donde había. E, de feito, Valencia, que foi pioneira niso, gracias a un contacto con un empresario chino que era colega da conselleira de Sanidade, empezou a traer avións e avións de material sanitario de chino para ela e para outras comunidades autónomas. Entón, como fai? Pois igual que fai a compra de calquera suministro sanitario, hospitalario, de medicamentos e tal, que o pan noso de cada día para os Sergas. Que o fai e que fai con vacinas, de feito. Creo que isto responde un pouco xa a pregunta de Bea, non? Podría de concurrencia? Non. A mesma que existe cas outras vacinas. É dicir, cando houve comunidades autónomas que se desmarcaron ca vacina da menenxite, houve quen dixo que eso non estaba ben, que había unha desigualdade, pero, bueno, quero dicir que é o propio dun sistema sanitario descentralizado, que igual que hai comunidades autónomas, e estamos vendo agora, é dicir, no fondo, as decisións sanitarias que dotaron que non se fala, eu creo, suficiente deso, as decisións sanitarias de como configuran o sistema sanitario, as comunidades autónomas teñen unha incidencia en como abordan isto. E eu creo que non está moi apartado os datos de Cataluña ou de Madrid, malos, en xeral, co grado de privatización que teñen da sanidade, é dicir, que son das comunidades autónomas onde hai máis concertos e hai máis sanidade privada, e non está moi apartado os bons datos de Asturias en moitas fases, foron moi bons no tratamento da enfermidade hasta ahora, hasta a terceira onda, e están sendo moi bons na vacinación. E eu creo que que Asturias ten un sistema sanitario basicamente público, con unha rede de primaria moi importante. Entón, bueno, temos un sistema descentralizado onde eso dá para aprender, para copiar,
para que unhas o faga ben, outras faga mal e para que se apliquen modelos ideolóxicos distintos. E iso ten as consecuencias que ten. E hai quen decide gastar os cartos en ter unha carteira de servizos máis ampla, por exemplo, cando Rajoy recortou o tema da cartilla sanitaria, pois Euskadi e outras comunidades autónomas decidiron seguir cubrindo aos inmigrantes. E hai quen decide pois non gastar os cartos neso e destinalo a outras cousas, pero quero dicir que iso é o propio dun sistema descentralizado. A xestión, hai uns elementos comuns, hai un mínimo común denominador, pero a partir de aí hai elementos que son propios de cada quen e das prioridades políticas e sanitarias que ten cada quen, incluso do tipo de poboación que ten. Eu creo que a forma de abordar en Galicia as cousas non pode ser igual a de Baleares. Baleares ten unha poboación moi nova e Galicia ten unha poboación moi envellecida. Seguramente eso ten que afectar a carteira de servizos, pero probablemente incluso ao tema da vacinación. E, de feito, Feijóo está pedindo e se acordou eso, que a porcentaxe de vacinas que nos tocan é en función da porcentaxe do grupo sanitario que toca en cada momento. Entón, nos maiores de 80, Galicia ten que ter unha porcentaxe maior que Baleares, porque ten, digamos, con respecto á súa poboación, ten moitos máis vellos. É que falase moito da desigualdade que xenera un sistema sanitario descentralizado, non? Sobre todo por parte de posicións que claramente son máis ou menos veladamente anti-autonomistas, non, digamos, pero non se fala tanto de que tamén é o que permite unha maior flexibilidade e cubrir necesidades diferentes en lugares diferentes, non? Sí, sí. E eu creo que nesta pandemia viuse claramente. E viuse para ben e para mal. Viuse de quen coñecía ben o seu sistema sanitario e soubo adaptarse ao que tiña, pois, por que? E por que tamén foi un erro do Ministerio de Sanidade? Claro, o Ministerio de Sanidade non sabe que rede de primaria tes, cantas UCIs tes, cantas camas tes, cantos respiradores tes e como de achuchado está o personal médico. Eso non o sabe. Eso sabe o quen xestiona a historia. Pero incluso hai outras cousas, claro, non é o mismo a dispersión territorial de Galicia, que probablemente nos axudou nesto da COVID, e non ter zonas urbanas moi poboadas da de Madrid, non é o mismo ter moitos vellos que non telos, entón eu creo que é bo un tratamento diferenciado porque non temos tampouco unha sociedade homoxénea, un sistema sanitario homoxéneo, entón non hai moito problema. E despois ten outra ventaxa, e é que tamén ten a vantaxe de aprender dos que saben. E que eu creo que unha ventaxa do sistema é que ás veces dice, ostras, que ben está facendo Valencia comprando material aos chinos, vamos a copiar a Valencia. Ou que ben está publicando os datos Castela, León ou Asturias, por exemplo, na transparencia, na xestión dos datos, pois eu creo que son dúas comunidades autónomas e de distinto signo político que o fixeron ben. Entón, eu creo que iso é unha cousa tamén que é positiva dun sistema poliédrico e que sempre tes alguén que o mellor vai por diante, que tira dos outros, é dicir, hai un certo efecto de competencia, de aprendizaxe, que tamén é interesante. Efectivamente. Ben, pois, se vos parece, podemos ir rematando. Non sei se hai algunha outra pregunta. Ben, pois agradecer a toda a xente que nos está vendo, a toda a xente que seguiu o directo, aos novos seguidores, que ademais tivemos varios xa antes incluso de empezar a retransmitir, que sempre mola. Sobre todo a Alba por facer esta intervención e ser tan sumamente xenerosa con nós como para dedicarnos este anaquiño do seu valioso tempo. Creo que nada máis. Non sei se queres engadir algo, Alba, para despedir? Pois non, que nos vacinen pronto a todas e a todos. E nada máis. Nada. Vale, nada, dicir simplemente que podedes seguirnos nas nosas redes, buscar Balea Vermella, e que se non tiveches esa oportunidade de vernos en directo, sabedes que estamos en YouTube en canto poidamos subir isto que estamos emitindo. Así que boas noites e moitas gracias a todos. Boa noite. Boa noite, agur. Chao.